de moda ahora ese nome. Quixemos facelo coa presentación deste libro, que, bueno, é dun rapaz que vive en Arroxo, nós xa o consideramos, sí. Vale. A ver, non se me escuta. Estaba dicindo que a presentación deste libro é dun rapaz que é veciño de Arroxo, para nós xa é veciño de Lourenzá, bueno, dos rapaces. Pero o que temos agora aquí connosco é Alberto, ele é o autor deste libro, temos tamén a Araceli, que é a ilustradora, e temos a presentadora connosco tamén, que é Julia. Entonces, creo que non hai mellor maneira que comezar esta festa da faba pois con un libro titulado A faba e nós. Eu creo que, bueno, o libro máis apropiado non pode ser. Entón, bueno, nos vai a contar un pouco, digamos así, cal foi a súa vivencia ou a súa visión cando chegou aquí, verdad? Cando chegaches aquí, bueno, un pouquiño eso. Eso irá desmenuzando despois el. Bueno, e calquer pregunta que lle queirades facer, pois, por suposto, están abertos a todo eso. Agradecer esta digamos, colaboración que teñen con nós, porque a verdade é que foi algo que falamos fai, non sei, cando viñestes? Fai xa un ano e pico, casi 2 anos, e nos plantexaron a ver que nos parecía esta idea que les tiña na cabeza, a nosotros nos parecía que era moi bonita, bueno, creo que foi así, que saiu adiante, igual que, bueno, que moitas cousas que nos propoñemos, porque a verdade é que cando se pon vontade entre todos, pois poden sair moitas cousas adiante, verdad, Rosa? Temos aquí a Rosa, que é da Biblioteca Maravillas de Arroxo, que tamén facemos, colabora connosco en moitas cousas. Así que nada, eso, cedolles a palabra, disfrutade moito desta presentación e, por suposto, facede todas as preguntas que queirades, e claro, despois tedes aí o libro tamén para levar, obviamente. Así que nada, moitísimas gracias a todos por estar aquí hoxe connosco. Gracias. Hola. Bueno, boas tardes, o sea, Rocío xa dixo todo o que máis ou menos podía dicir eu. Bueno, nós estamos aí na Biblioteca Maravillas, na Escola de Arroxo, facendo cousas xa tamén hai uns anos, e cando Alberto tamén propúxome o tema este do libro, porque temos unha pequena editorial, onde facemos así libros en galego, sobre todo, entonces estaba en castellano, ao principio, e dixen, oi, bueno, vale, pero mellor en galego, entonces, bueno, non houve problema, está tamén, además, moi ben corrixido despois por Mónica, unha profe que é de Foz, bueno, o libro xa o veredes que está, bueno, eu penso que quedou moi ben, a historia tamén é moi bonita, pero, bueno, é o que me dixo Alberto que falara un pouco, é do... En Figurando Recuerdos de Edicións temos como coleccións, e esta é unha colección que se chama Colección Maruja. Os que me coñecedes sabedes que a miña debilidade é Luis e Maruja Seoane. Entonces, en este caso, a colección Maruja é por Maruja Seoane, e o logo é un logo que se buscou con letra de Maruja. A M é de un tapiz que é unha reproducción dun cuadro de Luis Seoane, e ela o fixo en bordado e firmou con esa M que podedes mirar despois. E onde pon colexón tamén se buscaron letras de Maruja. E tamén é un pouco, aparte de ser unha homenaxe a Maruja, é que a mí sempre me horrorizou a palabra maruja cando decían que é unha maruja, non? O sea, xente que se dedicaba a estar en casa e que bueno, que non traballaba fora ou cosas así, eran todas unhas marujas. E a mí es que me parecía fatal, porque miña nai se chamaba Maruja, e para mí é un nome que, bueno, que non me gustaba esa connotación que tiña, non? Entón, na explicación de o que é a colección, esta colección, pois poñemos eso, que é un pouco como un homenaxe a todas estas marujas que as trataban como un plan despectivo e que, bueno, que estaban na súa casa e eran unhas mulleres moi estupendas e que siguen sendo. E penso que nada máis, que agora xa paso para o show.
Boas tardes. Antes de comezar, quero agradecer en primeiro lugar ao Concello de Lourenzá, porque sen a súa intervención isto non sería posible. A Rosa, da editorial Figurando Recuerdos, por tratar este proxecto con tanta agarimo. A Alberto e a Araceli, por compartir este día, por permitirme compartir este día con eles. E a todos vos, por estar aquí dispostos a gozar dun tempiño agradable falando de cultura. En primeiro lugar, imos falar dos autores da obra. Tanto Alberto como Araceli teñen varios traballos publicados xa, así que nos conten por encima que outras obras súas destacarían. Por exemplo, Alberto, si ti tes que lexir unha das túas obras, con cal quedarías? Cal é a obra máis especial para ti? Pois mira, bueno, moitas gracias por vir, boas tardes a todos, que non falei ata agora casi. Eu teño tres novelas publicadas. A primeira é La hija del conserje, e logo teño outras dúas, que é unha coautoría con unha amiga, con Carmen González, baixo... Isto pasa sempre que digo Carmen González. Pero que hora es? Que hora xa? Agora parece Agora parece que sí. Bueno. Non? Agora parece que sí. Pois esas obras que teño con Carmen González, baixo o pseudónimo que compartimos de Lili Beirut, creo que son as que máis destacaría polo que me aportan a min, porque son unha coautoría, como neste caso, é un traballo cooperativo, e ao final disfrútase moitísimo máis o que é o proceso, e disfrútase moito máis a forma que tratas a obra, como a moves despois. Entón, creo que esas novelas, que son todas novelas de misterio, un pouco como esta, son as que máis destacaría como traballo máis persoal meu. E ti, Araceli, contanos un pouco sobre os teus proxectos e cal destacarías entre todos eles. Pois eu teño dous cómics publicados, unha antoloxía na que coñecín a Alberto, e despois pois teño moitos libros ilustrados, como A Faba e Nós. A verdade é que non podo quedarme só con un, pero a ver, se teño que lexir, lexiría o meu primer cómic, que foi Konichiwao, pero por ser o primeiro. Así podedes coñecer un pouquiño o percorrido destes dos artistas. E imos meternos xa directamente co A Faba e Nós, leo literalmente. Como moitos outros fixeron antes que eles, esta parella decide aproveitar a oportunidade, deixar a cidade e comenzar unha nova vida no campo. Nunha das primeiras noites na súa casa centenaria, unha chamada na porta provoca un camiño de aprendizaxe do que é introducirse nunha comunidade. Como desmontar os prexuizos propios e, sobre todo, o mellor modo de respectar as costumes dun lugar. Porque o campo non é só a vida tranquila, as caídas de sol acompañadas dos sons dos animais e o canto dos paxaros. A vida no rural atexe a comunidade, a sementeira e a colleita, e ás veces baila os pasos dunha legume. Esta é a sinopsis principal, e agora imos profundizar un pouquiño e que nos conten como foi surdindo este proxecto. Que é A Faba e Nós? Novela, realidade, ficción? Pois A Faba é unha novela de autoficción, non? Mestura historias que ocurriron en realidade con outras que obviamente non ocurriron, non? Aí a parte de ficción. A trama principal non é unha historia real, o que fai de fío conductor a toda a novela non é unha historia real, pero sí que hai moitas outras anécdotas que sí que ocurriron. Eu o vexo como unha obra de ficción, ainda que sexa autoficción, pero que é tamén unha fábula, é tamén unha novela curta, é tamén un conto. Entón, cal é a trama principal? Pois toda a historia comeza con unha chamada na porta. Bueno, toda a historia
comeza con unha chamada na porta. Todas as historias comenzan con unha chamada na porta, pero toda a historia desta novela tamén comeza con unha chamada na porta. Esta sí que é unha anécdota real. Bueno, todo comeza cun cabazo, non? Os cabazos pola zona de onde nos vimos, que de Ferrolterra, da parte atlántica, teñen moito menos tamaño, adoitan a ter acceso desde a parte exterior, desde un acceso independiente, non? Pero por aquí, ao menos as construccións que temos así máis cerca de nós, son moitísimo máis monumentais, adoitan a ter o acceso desde a primeira planta da casa. E nós, no noso dormitorio, temos unha plataforma, temos unha porta metálica e unha plataforma que comunica co cabazo. Que, mira, que non comunica con calquera cosa, comunica co cabazo, que é o que ten que ver coa labranza, cos foitos da terra, co que produce, non? Co que temos que producir. Estábamos un día, en 2023, dormindo, eran como as 3 da madrugada, escoitamos unha chamada na porta, pero clarísimo. E claro, podería ser que eu estaba aí todavía non desperto de todo, pero claro, o meu home escoitou tamén. E os nosos cans o escoitaron tamén, non? Aí comeza toda a historia, non? Decidiu escribir un libro en vez de sair correndo, claro. polo que sexa. Aí comeza toda a historia, non? Porque diríamos que o que eu quixen construir é unha alegoría da faba, dunha faba como se fose un arquetipo, non? Como se fose ese persoaxe que aparece para guiarte en algún camiño, como se fose un representante do rural, dos foitos do campo, da vida con natureza e todo iso. Entón, se tes que marcar a obra nun xénero, en cal sería? Pois a novela comeza sendo somente unha novela de misterio, non? Pero que é esa chamada na porta no medio da noite, non? Pero xunta moitas máis cousas, non? O principal que quería era que esa personificación da faba servise como para levar o fío conductor dunha ensinanza, non? Nos, ao final, somos unha parella de 2 homes, vimos da cidade, bueno, parece que digo vimos da cidade, vimos de Ferrol, non é Tokio, sabes? E chegamos aquí a vivir a un barrio pequeno, que é o barrio de Arroxo, que somos moi poucos habitantes, pero estamos en casa. Levamos aquí moi pouco tempo, nos temos que adaptar, non? O que sí que teníamos claro desde o principio era que non queríamos ser desa xente que chega ao campo e pasa como unha pisonadora por enriba, non? Que por ter lido moitos libros sobre o que vivir do campo e ter acceso a internet e ver vídeos en YouTube sobre o que é o campo, que podemos sobrevivir un inverno e xa o sabemos todo, non? Eu quería reflexar que a importancia que ten o respecto ás costumes do lugar é o que move unha comunidade, sabes? E logo, bueno, ti preguntaxesme polo xénero e eu contaste outra cousa, pero bueno. Estou acostumada. Xa, son moitas batallas xuntos, Xulia. E claro, eu diría que tamén ten un componente de realismo máxico. Si, un pouco de introducir cousas máxicas na cotidianidade, non? Un pouco García Márquez ou Isabel Allende, que me cae mellor, sabes? Entón, que é o que queres tratar? É dicir, a través desta trama, cales son os temas dos que queres falar, que queres transmitir a xente? O primeiro era o da comunidade, non? O necesario de achegarse a unha comunidade desde o respeto e desde o cariño e tamén estar aberto a encontrar xente que te guía, sabes? E logo hai algo que ten que ver cos espazos, porque a idiosincrasia do lugar relacionada con un espazo, sabes? Eu o vexo tamén coa nosa casa. Nos vivimos nunha casa centenaria, creo que somos os primeiros que habitan ese lugar e que non temos nada que ver coa familia. Claro, hai xente que viviu nesa casa e que deixou cosas atrás, que deixou unha historia de labranza, unha historia de inmigración, porque aí hai moitísimas pezas na historia dunha casa pola que pasaron tantas xeracións, sabes, por tantísimos anos. E por que te decantaches por unha novela de autoficción? Por que ese xénero? Eu que sou
son moi fan de autoficción. A autoficción está bastante denostada, porque parece que escribir dun mesmo é unha cousa menor, non? Que está moi relacionada coa escritura femenina, co cotidiano, non? E ao final non hai nada máis real que o cotidiano, sabes? Que o que pasa todos os días, que a vida. Eu escribo moita autoficción. E para min é máis que imaginar cousas que poderían ter pasado ou que te poderían pasar en futuro. Para min ten algo de proxección tamén, sabes? É que é como vivir situacións desde un punto de vista propio e tamén serve para conxurar temores e cousas que non queres deixar por vivir, porque a través de escribir cousas tamén as vives, sabes? Eu, a través de escribir que a chamada esa na porta, da que non fuxín correndo, a través de escribir isto, é como que xa me convencín a mí mesmo de que era unha faba máxica chamando a porta de que me axudou a estar o cómodo que estou na miña comunidade. Sabes? Para min, xa me convencín de que fora unha faba. En toda esta historia que nos contas da faba, que é ficción e que é realidade? Sí, o que te decía antes, ¿no? Que sí que hai unha historia que é ficción, pero ten moitas cousas que son realidade, que son anécdotas que están cambiadas os persoaxes. Aquí, eu tiña pensado dicir para preservar a súa intimidade como se fixeran algo moi malo, sabes? Pero non. Están cambiados para ir a favor da narrativa e cambias as historias, as anécdotas, as vas cambiando de persoaxe e de lugar para remar a favor da narrativa e tamén as utilizas porque sempre é mellor inventar a partir da realidade, claro. En todo isto, que é a mensaxe que queres transmitir ao lector? Ou as mensaxes? Non, as mensaxes. Cando estaba preparando esta presentación me din conta de que son varias mensaxes, pero a vez son un pouco a mesma, sabes? Nun primeiro lugar, seguindo co tema este da faba máxica, eu tiña presente o que dixemos ao principio, que non podíamos vir aí como unha pisonadora, porque claro, a nosa casa é unha casa de labranza. E diante da nosa casa, cando non chegamos a vivir aquí, que eso sí que está reflexado na novela, había un campo de labranza, unha leira enorme, que era tiñan aí millo. E claro, nos quixemos preservar un pouco o que é a identidade da casa, e temos árbores frutais, e temos unha horta e tal, pero ao final sí que pecamos un pouco de desnaturalizar o que é a casa de labranza. E non queríamos convertir esa casa de labranza, ese campo, nun decorado, sabes? Queríamos respetar a relación que hai entre un lugar, entre o seu uso, entre Lourenzá e a faba, sabes? E logo tamén hai un componente que é de prexuizos propios. Nos tiñamos prexuizos, é imposible non ter prexuizos. Xa digo que vimos de Tokio, por lo visto, non? Como se fose moi diferente, pero ao final somos unha parella de dos homes, e queras que non, pois sempre tes, non é medo, é como incerteza, como que sabes que as cousas son dunha forma, pero sempre hai algo que te fai dudar que sexan desa forma, non? Logo non foi así para nada, nos en Arroxo, hai unha anécdota, que non somos os pícaros de Arroxo. Temos 40 anos, pero somos os pícaros de Arroxo, porque nos enteramos, ainda fai pouco, de que cando algún veciño ven a casa e outros lle preguntan a onde vas a estar? E din, non, eu vou a ver os pícaros, xa somos os pícaros de Arroxo. Bueno, somos tantos pícaros de Arroxo que puxemos unha señal que di os pícaros número 23, porque somos os pícaros de Arroxo. Eu teño a esperanza de que as próximas xeracións que estén na nosa casa, ainda que non estén relacionadas con nós, vivan na casa dos pícaros. Estamos xa adoptados. Estas dúas cousas, o do espazo e os lugares, o de non pasar como unha pisonadora, ten que ver coas dúas cousas, sabes? Non podes transformar un campo de labranza nun xardín e
tampouco podes vir unha comunidade sen ter en conta a comunidade na que estás. Non podes pasar como unha pisonadora por arriba. Nos, ao final, ainda que somos unha parella de 2 homes, un matrimonio de 2 homes, encaixamos perfectamente no esquema das cousas que teñen os nosos veciños. Tamén porque os nosos veciños son xente normal, entenden calqueira cousa mellor que a nós, e porque facemos cousas que fai calquera. Non temos problemas con cousas da casa, que non funciona o pozo, que a chimenea bota lume para dentro, que somos xente totalmente normal que temos problemas de todo o mundo. Pois non sei se os quedou claro o que quere transmitir, pero se non, pois, ledes a novela. Imos facer que fale un pouco Araceli, que temos aí esquinada. O papel de Araceli a ilustradora, como dixemos antes, foi un pouco, penso eu, que complicado, porque sen coñecer Lourenza tivo que ilustrar un libro que está ambientado completamente. Hola, que tal? É o espírito de Carmen González. Ti non vas, Carmen González? Igual estamos protagonizando unha novela da Agatha Christie e non o sabemos. Pois como ia dicindo, Araceli tivo que ilustrar unha obra que está ambientada totalmente en Lourenza sen coñecelo e tivo que, mediante as súas imaxes, contar a mesma historia que nos contaba Alberto con palabras, que é moito máis fácil chegar a xente e emitir o mensaxe que queres transmitir, sexa cal sexa. Entón, Araceli, contanos un pouco como foi recibir ese primer manuscrito e como afrontaxe o proxecto. Bueno, uso o manuscrito como se alguén seguise escribindo a man, non? Pero queda así como potente. Sí. Pois, bueno, eu tiven a sorte de poder ler a novela antes de comezar a traballar, que pode parecer algo moi normal, pero o certo é que no ámbito da ilustración non é tan habitual. O autor ou a editorial acostuma a dar unha serie de pautas e o ilustrador aí con un pouco de técnicas de adivinación saca o proxecto adiante. Pero neste caso pois puiden ler a novela antes de nada. A verdade é que Alberto consegue coas súas palabras xerar imaxes, non? Entón tamén foi moi fácil visualizar certas escenas da novela e poder ilustralas. Tamén é certo que deume total liberdade para facer o que eu quixera, así que lle presentei cousas, cambiamos, logo algunhas foron adiante, outras non, pero foi moi sinxelo e moi bonito, a verdade, ilustrar cada capítulo cunha ilustración. E contanos un pouco como soe ser o traballo de ilustrar unha novela, como o afrontas? Pois, bueno, neste caso, comecei lendo a novela e iba tomando anotacións de cada capítulo e hai algunhas escenas que a min me parecían que eran como moi potentes, pois así iba anotando e xa iba eu visualizando como podería quedar despois no resultado final, non? Nese punto, pois tampouco tiña claro todavía o estilo de ilustración, creo que nese punto tampouco sabíamos se iba a ser en branco e negro ou en cor, entón, como que todo era posible, non? Nese momento. Entón, pois nada, empecé a facer os bocetos, e despois, cando xa estiven, pois a segunda parte era a falar con Alberto e ver cales lle encaixaban, cales non. A verdade é que casi todos foron para adiante, pero, bueno, hubo algún que sí que hubo que cambialo porque pois a él lle encaixaba máis unha cousa, a min outra, e así foi saindo. Pois despois xa, a medida que o proxecto avanza tamén noutros ámbitos, como a nivel editorial e así,
vas tendo máis información, pois as medidas do libro, tamén a gama cromática que se pode utilizar, e a partir de aí pois todo vai encaixando e ao final sai. Dixéchenos antes que non é a primeira vez que traballades xuntos, que xa coincidichedes nunha antoloxía. Como foi esa primeira vez? Pois, a ver, eu teño moi bo recordo dese proxecto, de feito, pois saíron amizades dese proxecto. Tamén o ilustrei no momento, o seu relato non o cheguei a ilustrar, que xusto comentábamos outro día, por unha serie de tempos e indecisións, pero bueno, pois foi moi bonito, e aí nese caso o proceso foi algo diferente porque eu non había lido os relatos antes de ilustrarlos, pero ao final o resultado pois tamén moi contentos. Unha vez a novela estivo terminada, como foi o proceso ata a publicación? Eu non sei quen o quere contestar. Bueno, pois, a ver, unha vez eu podo falar da miña parte, non? Alberto ao final tivo tamén unha parte máis de xestión, de organización, de poñerme a min en contacto con Rosa, bueno, máis cousiñas, non? Pero, bueno, a miña parte, unha vez que o proxecto xa tiña luz verde, as ilustracións estaban listas e todo estaba encamiñado, pois tocou afrontar a portada, que para min penso que foi o máis difícil de todo, pero estou moi contenta co resultado. E facer a maquetación do libro, que tamén, bueno, eu adoro maquetar, e a verdade é que quedou moi mono. Sí, eu creo que para min despois de que terminei a novela foi moi rápido o proceso de escribila, sabes? Empecé como en outubro de 2023. Eu creo que para decembro ou xaneiro xa tiña un borrador casi terminado, con moitas correccións e demás, pero foi moi rápido. E claro, antes de facer un proxecto cooperativo, o fixen o que fago sempre, que eu quero pensar que me profesionalicei moito nisto, sabes? Eu termino un borrador, eu collo a miña... teño a sinopsis, palabras clave, o meu currículum, o currículum literario e o monte de editoriais. E recibín resposta de dúas, que está ben, non? Recibes resposta de dúas editoriais e como chegamos ao punto de que interveña o Concello de Lourenço? Claro que como que cambiou moito a idea que tiña do proxecto, non? Porque o proxecto xa na man, ya que tiña interés e tal, dixen, bueno, pareceume que sendo un proxecto tan ligado á terra, que falaba da fada, que o mellor sería falar co Concello, por facelo. Non esperaba eu tantísima acollida, non esperaba estar aquí agora mesmo. Agora mesmo non estou aquí, estou un pouco disociado, pero vai todo ben. E lles gustou moito a idea e, mira, aquí estamos, sabes? E claro, polo camiño, pois, se foron sumando moitos amigos, moita xente. E un destes amigos é Rosa, da editorial Figurando Recuerdos. Como chegas a esta editorial? Como entra o seu papel? Claro, eu coñecín a Rosa ao principio de todo, creo que en verán de 2023, ao principio do curso xa coñecín a Rosa. Porque, bueno, están aí na Escola de Arroxo, que nos estamos ao lado, e tamén é unha destas casualidades perfectas, maravillosas, que se dan no cosmos, de que nos caéramos ao lado da Escola de Arroxo. Sabes que é isto? Non sei, como moi bo karma, non? Algo fixemos moi ben, non sei. Claro, chegados ao momento de que xa estaba a obra, de que había interese polo Concello e tal, dixen, bueno, parecíame que a obra tiña que estar integrada na terra, sabes? Eu quería que fose un proxecto cooperativo local. E claro, aí entra a editorial Figurando Recuerdos. Porque, claro, Figurando Recuerdos é unha editorial como de película, sabes? Como estas películas que van sobre un pobo aí na costa italiana, que en verán fan como ferias medievais e cosas así, estas películas de Bajo el sol de la Toscana, sabes? Porque claro, o traballo de Rosa, que de algún modo Rosa fai como de mecenas,
e vas recollendo obras de aquí e alá, para crear un catálogo, e quero dicir esta palabra, exquisito. E sobre todo quero dicir esta palabra, porque eu quero pensar, gustame moito a idea de que a miña obra este nun catálogo exquisito. Eles trouxale os libros a xente, o que vea de verdade, o labra de verdade, organizan eventos, non sei, falan coa xente na cara, na rúa, é real, non? É unha editorial romántica, non? E a Rosa coñecín eso na Escola de Arroxo, que é un lugar de encontro maravilloso. Que bonito. Realmente moi bonito a sensación que tes deste encontro porque os uniu o camiño, non? A vida. E deixando este romanticismo, esta melancolía un pouco ao lado, imos entrar nun proceso algo máis técnico. Falabas antes, Araceli, da maquetación, bueno, dices así unha pincelada, pero en concreto como foi a maquetación para a editorial Figurando Recuerdos? Pois, bueno, foi un proceso moi agradable, a verdade, por parte de Rosa, que facilitoume toda a información, e tamén de Alberto, que ao final eran as dúas persoas que tiñan que dar luz verde ao meu traballo. Bueno, eu a verdade é que adoro maquetar libros. Sempre que chega un novo proxecto, intento que a maquetación siga o ton da novela, neste caso, non? Que pode parecer algo como moi... bueno, é unha cousa que pasa como moi desapercibida nos libros, a maquetación, pero é unha cousa que se está mal feita, sácate totalmente da lectura, non? Eu entón sempre iso, pretendo que a maquetación encaixe moi ben co ton da novela. Bueno, neste caso, que a novela leva 10 ilustracións, pois tamén tiñamos que ver como metíamos dunha forma que quedase agradable. Tamén vai polo medio co algún detalliño así un pouco terno. Poderíanos contar ese detalle que hai no interior? Creo que hai algunha pequena historia sobre... Non o quero revelar, contanos ti. Bueno, pois a ilustración que sae na portada é unha ilustración que un pouco transformada está dentro no interior do libro, non? Para min é pois a ilustración máis chula. Non sei se é unha ilustración que pensei eu ou que ti me diches a idea, non o teño claro. Eu penso que é un momento do libro é un momento do libro como moi significativo que tiña que aparecer ilustrado. Eu nas miñas ilustracións, a verdade é que case sempre meto corazóns, o sea, son así de cursi e sempre meto corazóns. En este caso, como a fava é unha das protagonistas da historia, nesa ilustración fixen un corazón con dúas favas. Bueno, Alberto encantoulle o detallito. Entón, pois despois pareceume que era un elemento moi interesante para añadir entre párrafos, o sea, na división de escenas, xusto, non me saía a palabra. Bueno, xa o veredes todos os que logo compredes o libro, pero, bueno, queda moi ben. Logo, pois, hubo tamén algunha anécdota coas ilustracións, así, pero non sei se me estou adelantando. Non, podes contar aquí, non hai censura. Bueno, eu creo que a anécdota así máis coas ilustracións foi a da ilustración da señora. Sí. Conto eu. Bueno, Alberto conta con máis gracia, pero bueno, eu conto. Na súa historia aparece unha señora inspirada, non? Nunha persoa real, pero el, pois, na súa historia, como a min me chega como cun estilo, non? De muller moi característico, moi característico de Galicia. Entón, esa é a señora que eu ilustrei, e despois Alberto me dixo, non ten nada que ver coa señora de verdade, pero esa señora é máis señora, o sea, é máis real, que xa máis coa historia que a miña señora. Bueno, pois
pois xurdiron cousiñas así no proceso. Con respecto á portada e á contraportada, que eu que xa tiven a sorte e o privilexio de ler a historia, de dicir que envolve moi ben esta historia, creo que está moi acertada, tanto a portada como a contraportada. En que te inspiraches para facelas? Bueno, a portada dinlle 1000 voltas. O sea, penso que se non che enviei 10 portadas diferentes por aí, dinlle moitas voltas porque non me parecía que eu fixera ninguna portada, o sea, non estaba a facer ninguna portada que lle fixera xustiza á historia. Entón, ao final, pois Alberto aquí deu-me unha idea, porque sí que a idea de poñerlle foto, penso que foi túa, e incluso o tema de este tipo de ilustración así a línea tamén, e con ese concepto, pois despois sí que xa foi máis fácil sacalo adiante. E nada, o sea, el tiña máis ou menos a idea, o estilo, e despois eu pois lle puxen a ilustración e a tipografía e listo. E a combinación foi perfecta, de dicir. Bueno, xa por último, para rematar, que ides facer con esta novela da Faba? Que mensaxe final deixamos? Que ides facer agora que xa está publicado? Pois mira, eu estaba pensando, eu quero facer a levar a Faba por aí, non? Como facer internacional, sabes? Pero claro, eu o que vou facer en realidade é aproveitar que a Faba de Lourenzá é internacional para baixo ese paraugas mover a novela da Faba como un componente máis, sabes? Acabas de dicir, eu quero levar a Faba, me acabo de imaginar un bonequiño en forma de Faba e levar o de ruta. Posiblemente. Sí que quero, claro, nos imos faremos máis presentacións por aquí pola Mariña, estamos planeando facer un encerrol tamén, seguro que estará en ferias, estará disponible en calquera sitio onde encontres a colección exquisita de figurantes recuerdos. Xa está. Sí que quería decir unhas cousas antes de rematar. Primeiro, a Araceli, que claro, isto non o tiña preparado, estou improvisando agora un pouco, sabes, pero un par de cousas. Unha é, creo que son a mesma. Unha é que, claro, mandei a Alberto de unha luz verde, non, porque ti máis eu somos coautores desta novela. A nosa autoría é diferente, pero somos coautores desta novela. E máis eu, pois, acordamos cousas. Acordamos cousas e xa está. E logo, claro, creo que xa dixense algo antes, pero somos coautores desta novela porque moitas veces pasamos por riba do traballo de ilustración, sobre todo nun caso como este, que ti tiveches a oportunidade de ler antes a novela, ao final, como traballo máis fácil, porque teño unha combinación enorme de palabras para contar unha historia, e o teu traballo é o mesmo, pero tens que condensar, como condensaches, creo que con moitísimo talento, nunhas ilustracións. Entón, estou moi agradecido. Moitísimas gracias. Bueno, agora me vou poñer así un pouco de... Me emociono con esta historia, non? Eu quería que toda esta historia da Faba que fose como unha carta de amor, sabes? Vou te contar dúas anécdotas, pero moi cortas, vale? Unha está no libro, que é cando fomos vivir a Roxo e a estes dous pícaros os veciños comenzaron a deixar comida na porta. Que chegou un momento que eu mandaba mensaxes para dar as gracias e decía non, eu non fun. Isto é espectacular, isto non me pasou na vida. E outra é cando, creo que no inverno do 24, que nos creou un árbore no camiño dentro da casa e non podíamos sair. E veu un veciño no medio da tormenta, como se nada, o pitillo que non se apagaba na boca, un gorro como se fixese sol, coa motoserra, cortou a árbore, levou a árbore, bueno, como se nada, como se non estivesen caendo árbores ao redor, sabes? E claro, eu estas cousas non as podería facer, sabes? Eu, para estas cousas non teño utilidade. Igual daqui a 20 anos, sí, podo cargar unha motoserra que non a podo levantar agora mesmo, sabes? Eu
igual me podo sentar cos veciños unha tarde a desenvainar fabas e parece que estou axudando, pero estou aprendendo. Non? Eu, pues, condenso sentimentos, como neste caso, e logo estamos figurando recuerdos. Lles dou forma, as poño con palabras e as poñes con imaxes para que quede constancia para que quede constancia do afortunados que fomos ao chegar a vivir a Roxa. Isto é o que eu sei facer, ou que veo que sei facer, xa non diredes despois, non? Espero que vos guste a todos. Engado que sorte que teñas estes veciños, porque senón eu xa non teño amigo. Árbore caendo, Árbore caendo, claro. Que sorte. Non, é moi bonito ter esa comunidade ao redor. Non sei se alguén do público ten algunha pregunta ou quere engadir algo. Se non, chegamos ata aquí coa presentación. Agardo que a disfrutárades e que vos animedes a ler esta historia, que podedes mercar aquí mesmo e aproveitade que tedes os autores, estou seguro que os asinarán con moito agarismo. Moitas gracias pola asistencia, que teñades boa tarde e boa festa. Alguna pregunta, algún comentario?